Bueno, boas tardes a todos. Vamos a empezar a dar a última sesión, a última mesa aberta, que é sobre a remuda xeneracional da gandería extensiva en Galicia, aínda que tamén temos unha charla sobre emisión de gases de efecto invernadeiro no vacún de leite e as oportunidades e riscos que supoñen para as novas xeneracións. Isto é un pouco tamén o complemento a esta reunión do TP7 que viviría coincidir, ou ben coincidir coa nosa novena reunión de outono da Sociedade Galega de Pastos e Forraxes. E sobre todo temos moito interés en que fagan as súas presentacións por xente que, excepto que teño aquí a miña esquerda, que é un señor doutor, o sea, xente que está empezando e que nos vai contar un pouco as súas experiencias. Falta aínda que chegue Alba, que non daba aparcado por aí, ya topou non sei cantos semáforos en vermello. Pero vamos a empezar xa con Xavier González Maceda, que é un gandeiro, un neogandeiro, e que nos vai falar das cachenas da Ferreirúa. A Ferreirúa é unha parroquia do Concello da Pobra de Brollón, un concello que ten zonas de moita fertilidade, de moi boas capacidades, pero que ten unha fase de abandono tremenda. O ano pasado tuvemos ali nese concello a nosa reunión a que agora todos os anos dedicamos ao tema da prevención de incendios, e casualmente conocín a súa experiencia, que eles nos relataron, levaban aproximadamente, me parece que menos dun ano, agora transcurriu outro ano. Entonces Xavier vainos explicar en que consiste o seu proxecto e como lles foi nestes primeiros tempos. Boa tarde, chámome Xavi, fun convidado a este encontro para presentar a nosa explotación gandeira que está na Ferreirúa, no Concello da Pobra do Brollón. Digo nosa porque somos dous socios, outro veciño dali tamén que se chama Alex Villa, que neste caso non pode estar aquí por motivos laborais. Ele é bombeiro forestal, estes días por desgraza ten bastante chollo. E antes de máis tamén quero agradecer o convite a Eloi, a Sociedade Galega de Pastos e Forraxes e aos demais organizadores deste encontro tan importante. Ainda estou bastante nervioso e... Sí. Bueno, o tema empezamos despois de moito tempo pensando que podíamos facer algo, que podíamos recuperar algo as terras que non hai, que estaban abandonadas e tal, e ali casi non hai vacas, non había moita carga gandeira, había moita terra abandonada, unha terra llana como a Palma da Mau, con regadío, unha terra boa, e prácticamente o monte encima das casas. Entonces, bueno, pois despois de tempo pensando a maneira que podíamos facer ese proxecto, decidimos falar coa veciñanza para explicarlle un pouco a nosa idea. Entón a veciñanza colleuna con bastante entusiasmo. Por eso quero nomear a todas as veciñas e a todos os veciños da Ferreirúa. Eles foron quen fixeron posible que as cachenas estean hoxe ali, porque das 33 e pico hectáreas que temos, todas as terras son deles. Nós non temos ni un metro cuadrado de terra nesa parroquia. Eles foron os que nos animaron, os que nos axudaron, os que nos recordan todos os días os beneficios que fan as vacas na parroquia da Ferreirúa. E bueno, esta é a foto de algunhas veciñas cando lle fomos preguntar se nos deixaban os prados. Foi esa a resposta. Tamén quero comentar que nós somos da Ferreirúa, tanto como o meu compañeiro Alex, eu estou casado ali, levo vivindo uns 10 ou 12 anos. El tamén comprou unha casa ali e arreglou e tal, agora está vivindo ali tamén. Bueno, a acollida foi, a verdade que foi moi boa, porque, bueno, non eres de ali e tal, Alex ten pendientes e ten tal, e a xente maior xa se sabe, pero nada, a xente do pueblo unha maravilla, un encanto, e, bueno, aí estamos.
Eh, ah, vale. Pois despois de todo isto, de conseguir as fincas e de conseguir as ideas como tiñamos máis ou menos, tuvemos que poñernos a ese labor de desbroce e preparación das terras. Tuvemos que pechar unha serie de fincas que nos deron o primeiro sobre 6 hectáreas, máis ou menos. Tuvemos que traer corriente a donde tiñamos as fincas, unha corriente desde a casa que nos deu tamén moito traballo, auga, tuvemos que facer un caseto porque non lo pedía tamén a administración para poder ter vacas, unha manga, bueno, moitas cousas que fixemos con cariño entre nós e ben amigos que nos axudaron. Bueno, nada, aí está. Aí está a chegada das vacas. Foi un 13 de xaneiro do 2023. Chegan 7 becerras que de 6 meses. Estas becerras, bueno, na miña casa sempre, unha casa que sempre houve vacas e hai, dixéronme que non comprara este tipo de raza de vacas porque eran moi bravas e que nos iban a escapar e que, bueno, que íbamos ter moitos problemas cos veciños, que iban ir ás hortas, que etc. E efectivamente, o día que as trouxemos, según baixaron do remolque, escapounos unha, xa. E tardamos como 3 días en atopalas, estuvemos buscando día e noite, nin comemos, nin cos nervios, tal, a ver que xa é mala suerte, para que traemos as vacas, que xa sabíamos que nos iba a pasar isto, que tal e cual. E despois un día, pois nada, veo por ali un veciño do pueblo do lado, comentounos, olla, vos non vos desapareceu unha becerra e tal. Sí, pois teño ali na miña casa cas miñas vacas. O cal eu casi non lle creía porque digo, vai marchar a becerra para o pueblo do lado, cruzar o río tal, pois efectivamente ali fomos, démoslo acollido como pudemos, con remolque, con coche, tal, entre os amigos tamén, tal, bueno, traxémola para casa, témolo un pouco no remolque, digo que se acostumbre, que escoite berrar as outras e tal, que saiba que tal, abrimos o remolque, zas, outra vez volve a arrancar, nin pastor, nin nada, nin... Pero desta vez xa dixemos, bueno, seguro que está na casa do veciño, vamos ali outra vez. E efectivamente, volví a estar ali, unha casa que hai, pois igual hai 3 kilómetros, ela tirou sola por o monte, e desta vez collemos e chegamos, encerrámoslo con outra vaca non caseto que tiñamos, e botou unha semana, e desde que pasou esa semana, pois a vaca xa se tranquilizou, a becerra, e xa se quedou ali no sitio. Hasta o mes de marzo, que foi cando xa decidimos traer máis vacas. E démonos conta de que 7 becerras recién destetadas e separadas das súas máis non podían estar moi contentas ali elas solas, en pleno inverno e tal. Esas becerras, ademais, eran 7. Compramos ya só un gandeiro de Ortigueira, eran 2 de unha casa, outras 2 de outra casa, outras 2 de outra casa e unha que viña sola. Entonces, xuntas todo eso e bueno, a inexperiencia é o que ten. No mes de marzo foi cando decidimos comprar outras 7 vacas máis de un criador de Chantada e outras 4 de un criador do Incio. Claro, contábamos con que tiñamos que meter unha vaca un pouquiño maior para que as outras seguiran un pouco a guía dela e así poder ter un rabaño bastante compacto. Entonces, esta é a guía que temos a día de hoxe, que lle chamamos vella, que non é tan vella, que ten 6 anos. E nada, é que nos salva un pouco de todo.
normalmente sempre leva a gorra para que as outras se vexen. E coña, se vos destes conta. Pequeño inciso. Bueno, para las personas que no sean de Galicia, la raza de la que nos está hablando, raza cachena, es una raza, principio del sur de Galicia, norte de Portugal, que es una raza que es de un tamaño muy pequeño y con unos cuernos enormes. ¿Vale? Sí, por si nosotros la conocemos bien porque ahora se está teniendo mucho éxito y se está extendiendo por toda Galicia, pero vamos, es una precisión que quería hacerle aquí a Xavier, es una raza muy rústica. Efectivamente, eso está ben aclarado. Tamén nos demos conta de que nos facía falta máis terra, porque claro, nós tiñamos aquela terra, aquelas 6 hectáreas, e agora xa tiñamos, pois, non sei cantas, 12 ou 13 vacas, e claro, nós tiñamos fincas que decíamos, bueno, esta finca seguramente lle dea para 3 días, e despois xa cambiamos para tal, cando nos dábamos conta unha finca comíana no día. Entonces dixemos, pois, ou as volvemos vender, ou buscamos máis terra. Claro, fixemos outro contacto con estas veciñas e estes veciños, como eles vían que bueno, que a cousa funcionaba, que nós tiñamos todos os arredores ben limpos, que tiñamos as fincas limpas, que as vacas que estaban super ben tratadas e que todo iba en camiño, pois empezáronnos a ofrecer máis fincas. Que pasaba coa oferta esa das fincas? Unha finca aquí que tiña 2 ferrados, outra finca aló, que tiña outros 2 ferrados, e a monte, e tal, e bueno, e agora como... Porque sí, fincas tiñamos, xa nos iban dando e tal. Como facemos agora porque claro, con vacas en extensivo, é inviable andar con 10 vacas pa aquí, 10 vacas pa aló, todos os días cambiando ese... Entonces, bueno, fomos xuntando, fomos pedindo, ya máis veciños, oye, esta finca que está aquí no medio e tal. E foi cando, despois de darlle moitas voltas, demos xuntado esas 33 hectáreas nun lote de 12 parcelas, nas cales facemos unha circunferencia, só temos que atravesar así camiños e carreteras, e temos o río, que é pequeno. Aí estaría o lote, o que temos agora hoxe en día. Vedes aí por o medio que o pueblo está xusto no medio tamén, que é unha cousa importante ter limpo ao redor do pueblo e tal. E bueno, as fincas eso, témolas divididas en parcelas pequenas para que estén como máximo 3 días, e cada unha da parcela tentar facer un pastoreo rexenerativo, que tamén é unha cousa que nos interesa bastante porque vemos que funciona o tema rexenerativo de ter como máximo 3 días as vacas na parcela. O tema dos cierres é unha cousa moi sencilla que ao principio costounos bastante, pero bueno, agora xa o temos dominado e xa facemos cierres a tutiplén, e consiste nunha varilla de ferro corrugado de 12, os aisladores e alambres, 3 alambres, e nas esquinas tamén lle metemos unhas estacas de madeira porque, bueno, por o tema da tensión dos cables e tal, para que non caigan. E hoxe en día contamos con máis de 7 kilómetros de cierre. Claro, tamén ten un inconveniente ese cierre, que hai que desbrozalo. Este ano vamos por a 4ª vez que desbrozamos o cierre, que antes decíanos, no, esas vacas levantadas e quitadas a corriente do fío de abaixo, ou levantadas o fío, e xa as propias vacas limpan, e eu de momento houve que darlle a desbrozadora, que non algo sí que limpan, pero bueno, non é tampouco a limpieza total. Agora tamén estamos meténdolle unha traída de auga, como vedes aí en bañeras, en casi todas as fincas xa temos máis de 2000 metros de mangueira tirada, temos como unhas 10 bañeras, que xa parece un pouquiño tal, pero bueno, as 10 bañeras ou por aí postas coa súa bolla, entonces xa nos aforramos moito traballo de andar co tractor, con remolque que temos, que ten dous bidós de 1000 litros, e bueno, ese é un trastorno grande. Con estas bañeras xa solucionamos moito tema da auga. Están bebendo aproximadamente nestes días calurosos casi os 2000 litros de auga diarios.
Tamén contamos ca auga do pueblo, que non o dixen tamén, que no pueblo hai traída de auga e hai auga suficiente para darlle de beber a 100 cachenas. As fincas así estaban. E algunhas ainda están parecido. Estaban completamente a monte. A día de hoxe recuperamos moito, que sí que se nota o paso nun ano de desbroce co trator ou tal, e de paso das vacas, eso, pero claro, non te podes descuidar moito porque en canto te das conta xa veñen a nacer silvas, a nacer outra vez os carballos, que deixamos moitos carballos no medio, non desbrozamos todo, lóxicamente. Pero logo volve nacer todo, e o problema máis grande que temos é cos fentos, que eso non hai maneira de... A verá, non sei. Pois agradezo a solución porque é terrible. Bueno, agora o cuidado das vacas. Aí vedes que están deitadas, moito que comer non teñen, pero están deitadas. En canto ao cuidado das vacas, é imprescindible ilas ver todos os días. Controlar que teñan comida, que teñan agua, é unha cousa importante. E nós, como estamos dous, por suerte, pois ou vai un ou vai outro, todos os días vamos velas e estamos ali un pouco mirando o tema, a ver como están. E vese que están bastante ben. Aí hai un becerro, que é unha cousa tamén importante, o tema dos crotales. Nós estamos, como estamos pendientes todos os días delas, xa sabemos máis ou menos cando van parir, por oubre, por tal. Procuramos poñerlle os crotales o día que paren ou ao día seguinte como moito, porque se pasa un día xa non hai que nos pille, se os tens que meter na manga, todo eso é unha historia. Entonces o día que vemos que nace, que hai que velo, porque ben vedes que se esconden dunha maneira complicada de velos, o que pasa que normalmente a maixa te leva a donde están eles tamén, e poñemos os crotales nese momento. Unha cousa tamén moi sencilla. Sí. E outra cousa que temos tamén moi importante é o control sanitario. Estamos incorporados á ADS, é unha cousa que fixemos recentemente, parecenos que é o mellor control que hai para non ter problemas co rebaño, porque tes unha para tuberculose ou unha cousa desas que xa che condiciona un pouco o rebaño. E as desparasitacións e as vacinacións periódicas que hai que facerlle. Esta é unha manga que fixemos nós con restos de obras que nos sobraron e tal. Unha manga de madeira que quedou moi chula e bueno, deu o seu traballo, pero todo o que hai aí fixémolo nós, todos os cierres, todo, fixemos todo nós a mao. É decir que tampouco tuvemos ninguna subvención para nada de cierres, nin para mangas, nin para casetos, nin para nada. Bueno, isto é o que máis nos mata, o tema do papeleo. O tema do papeleo é unha cousa que eu prefiero estar desbrozando 3 días antes que ir a Monforte, a oficina agraria, a que me digan ali, tens que traer este papel, este que leves mañá, que non, por falta che outro, pois tens que tela marinera. Levo máis tempo, máis tempo, claro, que o papeleo, antes de traer as vacas xa tens que ter unha serie de papeles que eso nin que fora, non sei. Entonces, pedimos a incorporación, exíxennos ter 32 vacas de máis de 18 meses e 14 hectáreas de terreo con contratos de 6 anos. Actualmente temos unhas 190 parcelas, máis ou menos, de 30 propietarios, máis ou menos. 190 parcelas, sí. Temos parcelas aí metidas no plano ese que vistes antes, e xa vedes
temos parcelas que ni conocemos de quen son, porque moitas preguntas, non, non sei, bueno, pois veña, nós collémolas, expropiamos e pa dentro, vacas pa dentro, e nadie se dice nada. Se che protestan, pois xa faz por... Claro, igual está, sabe Dios, eso non se sabe, é que, claro, eu non sei, eu pareceme un trámite que, pois, non sei se chegaremos a dar cumplido este papeleo todo que nos exixen para a incorporación, pero bueno, eu creo que déannos a incorporación ou non, os cartos xa os gastamos, eu creo que as vacas vamos seguir, que nos dean a incorporación ou que non nos la dean, bueno, sexa da maneira que sexa, nós imos seguir ca explotación. Porque nós estamos moi contentos cas vacas, é verdade, a veciñanza tamén está moi contenta cas vacas, ali vai a xente, levalle mazás, levanlle os restos das hortas, quítanlle fotos, as vacas son pillas de... xa che van ali, vañan ca cámara, parece que están posando, elas son as zalameras de cuidado. Bueno, todos estamos contentos, están totalmente integradas no pueblo, non hai... Para rematar, quería nomear tamén a Pepe e a Adrián Ernesto de Trascastro no Incio por deixarnos visitar a súa explotación e darnos consellos tantas veces, porque sin eles seguramente tampouco puderan haber vido. Supoño que Adrián Ernesto seguro que o conocedes, que é o de modelo de Trascastro. Bueno, son unha xente maravilla, ali estuvemos 40.000 veces preguntándolle, Pepe, isto, mira, os cierre fai no así, fai a manga, copiamos ya el, fai así a manga, tal. Entonces, bueno, moi agradecidos a él, a todas as persoas que son moitas as que nos axudaron para que este proxecto siga adiante, porque nós sabemos moi ben que o futuro está no rural. E para acabar, a foto do meu fillo ca vaca guía, bueno, pois o futuro está no rural. Moitas grazas. Bueno, é que hai outra circunstancia que non citou, cando conocemos o ano pasado na reunión que tivemos na Pobra do Brollón, o concello onde son eles, estaba tamén o presidente da comunidade do Monte Veciñal en Mancomún, que me parece que teñen moitos centos de hectáreas, non? Sí, entonces falaba de que están interesados como propia comunidade en que esta xente tamén se expanda por aí, porque é unha maneira de protección das súas propiedades, de protección das súas casas frente a ese fenómeno do lume, e o que estuvemos falando aquí, dos incendios de cuarta, quinta, sexta xeración. Eles son os que están... E, bueno, e o do papeleo de Monforte, non é que os da oficina comarcal de Monforte sexan especialmente estrictos e lles queiran facer a vida imposible. Non teño nada en contra deles. Constame de que fan todo o posible por facilitárllelo, pero desgraciadamente a burocracia é así. O título desta presentación é un proceso de incorporación ao mundo rural e, pois, chamame Xesa Gutiérrez Otero e vou falar un pouco sobre a miña experiencia no sector gandeiro, que é dende pequena. Nada, porque teño pensado incorporarme, pois tamén un pouco porque estudo aquí na Escola Politécnica o grado de Enxeñería Agrícola e Agroalimentaria. Bueno, pois primeiro, para empezar esta presentación, eu dende pequena pois criei-me nun pobo que se chama Ponte Nova, que está na Mariña Oriental, limítrofe con Asturias. E pois aí medrei xunto pois con meu pai, que sempre tivo cabalos, vacas, foi sempre gandeiro. E pois dende pequena aprendín pois bastante o oficio andando con el e bueno, indo por aí axudando e sempre me gustou. E bueno, pois sempre me gustou de montar a cabalo, as vacas, ir ao monte, velas, e bueno, todo o traballo que ten, sempre me gustou ir, pois, desparasitalas, cambialas de prado, todos os traballos eses sempre me encantaron. E igual que as vacas, pois, que as cabras, que as ovellas, sempre me gustou. Entonces, pois,
a medida que fun medrando, pois fun me dando conta que iso é o que me fai feliz, entón é o que me quero dedicar. Que, bueno, pois, considero que hai poucas persoas que, así da miña idade, que se queiran quedar pois a vivir, por exemplo, na Ponte Nova, porque eu teño claro que vou vivir aí e vou seguir pois ca gandeiría. E pois vou falar un pouco de onde me vou incorporar, pois o que teño pensado facer. E, bueno, para poñervos un pouco en contexto, o lugar é un pobo que se chama Neipín, que pois é un pobo que está no alto da montaña, é dicir, ten un relevo montañoso, o suelo pois, é pobre en nutrientes, entonces tampouco é que medren pastos, e máis hai un relevo arbustivo, medran moitos toxos, moitas xestas, pois bueno, como que non hai prados en sí, praderías, había antes algunha, porque tamén pois vivía máis xente, agora co despoboamento no rural e todo eso, pois quedan moi pouca xente, e entonces pois as fincas, obviamente, póñense a bravo, e bueno, están así, como vedes na imaxe, hai a maioría están plantadas con eucaliptos, que nin os eucaliptos medran ben, a verdad. Así que mirai como é o suelo. E bueno, pois é un terreo moi pouco fértil, é difícil, a verdade, traballar con el. Aquí podemos observar pois como é un pouco o relevo de aí e o terreo. O suelo tamén é moi pouco desarrollado, é dicir, a rocha nai está moi cerca da superficie, entonces, bueno, todo así. E bueno, a mí o que me gustou sempre foi a gandeiría extensiva. E bueno, é en zona de montaña, porque Neipín é unha montaña. Pois bueno, pois para ter unha gandeiría nestas zonas, o mellor, en base á miña experiencia, son as razas autóctonas, porque, bueno, adáptanse moi ben ao medio. Ali é unha zona fría, é un clima, bueno, está chovendo, chove bastante, pois as temperaturas son moi baixas, e pois, por exemplo, no tema das vacas, é mellor a que empregamos, coa que traballamos máis é a raza Caldelá, que é unha raza autóctona galega, que é a que pois adapta moi ben, tema de partos, pois non hai que andar chamando ao veterinario cada 2x3, pois aproveita moi ben o terreo, vaya, o monte, pastan ben no monte e non perden kilos, nin están fracas, o sea que mantéñense ben. E, bueno, interesante tamén son estas vacas pola súa rusticidade, porque, pois, eso, adáptense genial, son vacas, pois, que para esta zona, das mellores. A ver, despois se queres, pois, pa cebar ou pa teres en intensivo non é a mellor raza, pero, bueno, aí vai moi ben, non dan problemas, contra o lobo, a verdade é que se defenden genial, entonces non temos moito problema así cos xatos, e pois teñen bastante carácter tamén. Aquí as fotos das vacas. E bueno, despois tamén sempre me interesaron e me gustaron as bestas do monte, que a mí pareceme imprescindibles para manter os pastos en bo estado. Así en algúns pastizais pastan primeiro as vacas e despois aproveitan todo as bestas, genial, deixan todo moi ben. Abren as zonas tamén de toxos e matogueiras. Na miña zona pois hai bastante toxo e as bestas comen o que rebrota, o blando, cómeno e deixan todo pois moi ben, aproveitan, a verdade é que genial. Si que hai máis problema que as bestas co lobo, porque nesta zona pois hai bastante, si que temos bastante problema, pero bueno, ao final as bestas que temos, que non son bestas moi anchas, son bestas pequenas do monte, das que houbo sempre, pois non gastan moito, é dicir, con pouco tamén se manteñen, genial, pois os poltros tamén mandámoslos para carne, temos bestas tamén pura raza galega, que pois son as que houbo sempre aquí, tamén raza pois autóctona,
E pois ao final, é iso, as razas autóctonas ao final teñen unha selección natural desde sempre, viviron aquí dende sempre, entonces xa se foron adaptando, por exemplo, as enfermedades, as bestas ou estas vacas, por exemplo, as enfermedades propias da zona, pois xa non fai falta nin vacunar nin nada, porque xa ao seren daqui, pois adaptanse moito mellor e non dan problemas. E bueno, tamén o gando ovino caprino, que bueno, vou falar sobre todo das cabras, que é o que máis me gusta, as ovellas, bueno. As cabras pareceme interesante nesta zona, na miña zona, por exemplo, porque, claro, ao ser zona que a vegetación é tan arbustiva, pois hai moito risco de incendio. Moito. Entonces, pois as cabras peso son o mellor, é a mellor desbrozadora natural que te podes encontrar. Os montes, sempre digo, se nun monte houbera 200, 300 cabras, non había nin a mitad de problemas que está vendo agora. Desbrócenche, encima abonan, que pasa? Que pa castiñas, se as queres ter nunha finca, obviamente son mellores as ovellas, porque as cabras é algo complicado de telas no sitio. E pois tamén hai problemas, obviamente, co lobo. Na miña zona non se poden deixar por aí, porque aínda que leves cans con elas e todo, en 0, desaparecenche. Entonces, pois nada, aí hai unha foto á dereita que temos aí ca malla eléctrica, que ás veces funciona e outras non. Pois a verdade é que me gustaría ter bastantes, o que pasa é que iso está complicado. Está complicado. Sí, habería que volver ao oficio de pastorear, que agora eso desapareceu, e habería que andar con elas, expulsar a noite, traelas para a casa, e iso agora xa non ves a prácticamente ninguén aquí en Galicia, naida fai. Pois ese sería o ideal manexo das cabras actualmente, estás ali con elas, claro, perdes todo o día, e que ao final ganadería é unha forma de vida, non é un traballo. Así, sobre todo en extensivo, para min é unha forma de vida. Se tens que perder o día, pérdelo, non tens vacacións, normalmente. Bueno, se che gusta de verdad, pois sacrificaste, e se non, pois queixaraste. Sí. Bueno, aquí máis fotos das cabras. É de Víctor. E bueno, respecto ao manexo animal, as vacas e as bestas, ao estar en grandes fincas no monte, que, bueno, pois hai costas, hai pedras, está todo... Bueno, non é un prado, claramente. Hai árbores, pois o que utilizamos principalmente son os cabalos, porque métense por sitios, non se mete unha moto, nin un quad, non fan ruido como fai, pois eso, as motos, por exemplo. E pois a verdade é que nos vai bastante ben, porque tamén os animais xa están acostumbrados a velos, entón non se asustan demasiado, e pois empregámolos para cambiar de finca. Se hai que coller algún animal por aí, pois tamén se colle, porque ao final son animais que tampouco están constantemente en contacto coas persoas, entonces non podes chegar e mandarlle unha cabezada a unha vaca e levala para a casa. Tes que, pois, se en algunha finca temos mangada, pois metemos a mangada, e senón, como se pode apreciar á dereita, meu pai é o meu mozo pillando unha vaca laceándoa aí contra un árbol, porque ás veces non se ve ben xa. Bueno, pois é o que están facendo. Porque claro, se che escapa unha, por aí polo monte, tens que ir coller, pois empregamos o lazo, que pouca xente tamén sabe facer estas técnicas, e sabe o que é. Pois nada, lacías a vaca, se hai árbores, pois intentas coller a corda e metela así po árbol e trancala para ter a vaca xa medio collida, pero bueno, é difícil, tens que ter agilidade, ollo, e tens que estar acostumbrado tamén os señales da vaca e todo, porque tampouco é que sea algo peligroso, sí, pero tamén é o que hai que facer, senón é moi complicado. E nos cabalos neste traballo axúdanos moito, e os cans tamén.
E, bueno, falando de cabalos, na miña casa tamén sempre se fixo a rapa das bestas. Ao principio era unha xuntanza máis ben de amigos, e aproveitamos para desparasitalas, e nada, cortábamos a crina, e facíamos así, bueno, pois se fora a rapa, de tumbalas e marcalas. Antigamente marcábanse porque había igual 400 ou 500 ou 1000 bestas no monte, en algunhas zonas, e pois para saber cales eran de cada un, pero bueno, agora xa é por conservar a tradición, marcámoslas con nitróxeno. É unha tradición pois que na miña zona non hai moitas, está a do Campo do Oso, esa leva toda a vida, e despois, bueno, esta fixémola pública este ano pa que a xente tamén puidera ver. É verdade que foi todo un éxito, pasámoslo moi ben, ao final é iso de conservar as tradicións, e tamén pois, ter actividades en zonas que igual, como é Neipín, que a xente non só é ir, entonces pois é algo para que vexan o pueblo e que sepan que existe. E bueno, vou falar agora tamén algo do traballo do terreo, como traballamos, como vou seguir traballando eu coas fincas de aquí, que a maioría están abandonadas. E bueno, pois fanse queimas controladas, que bueno, toda a tuxeira, todo isto de todo, bueno, pois a vegetación, ventos, todo, faise unha queima controlada, bueno, coa finalidade de crear pasto en zonas que tú velas e dices, aquí non houve pasto na vida, ou non pode haber pasto, é imposible. Pois nos facemos unha queima controlada, pedimos o permiso, e cando non o conceden, pois faise a queima, se o conceden, e pois, bueno, despois, cando xa está todo queimado, procedemos a facer un encalado e a fertilización con fósforo e potasio da terra. Despois sementamos erva para que, bueno, para que os animais non estén sempre tampouco entre a tuxeira. Tamén ten que haber pois zonas de pastizais no monte, pois iso é o que queremos un pouco pois facer. Tamén deixamos algún árbol autóctonos, como van ser carballos ou bidueiras, para que os animais se poidan refuxiar e que haxa tamén sombras. E, bueno, a queima pois mellora tamén a fertilidade polas cinzas que deixa, despois medra a erva bastante ben. E, pois, eso, tamén seguimos ao mesmo, que axuda a prevención de incendios incontrolados. Ao final tes o monte limpo, con pastizal, e pois non hai tanto risco. Aquí unha foto de como estaba antes e como está cando se queimou, queda así. E a seguinte foto é o antes de como estaba a despois. Iso é no medio do monte, pois quedou aí o pastizal para as vacas e para as bestas e para o que vaya, non? E, bueno, xa para rematar, despois de ter claro que me quería incorporar, pois, ao acabar o instituto, pois claro, tiña que decidir que estudar. Gustábame tamén veterinaria, pero ao final eu quería como aprender máis sobre o campo da ganadería en xeral, non só dos animais. Sempre me chamou a atención pois as ganaderías en extensivo, como aprender a cultivar, por exemplo, para ter uns bons resultados, vaya. Entón, a pesar de que eu sempre, ao andar con meu pai e ter bastantes experiencias nesto, parece que sabes, pero en verdade hai outro lado, que é, pois, o do estudo, o das cousas máis ben, pois, científicas, e tal, que me gustaría aprendelo para, bueno, pois, para leválo a cabo na gandería e mellorar, porque é, pois, o que pretendo facer eu, seguir casi todo, en plan, no mismo onde estábamos, vaya, facendo as mesmas cousas, pero tendo outros coñecementos e intentar, pois, melloralo. Entón, por iso decidín facer este grado, que vou no 3º ano, quédame un, pois eso,
pois a presentación xa estaría. Gracias a ela por invitarme e a meu pai por apoiarme sempre. Boa tarde a todos. Eu son Alba, veño de Mondoñedo, pertenezco Oíste ben? a unha explotación situada, para ser máis concretos, ali nunha aldea de Mondoñedo chamada Curros. E nada, a nosa marca tradicional é Xan das Bouzas, o nome da explotación, da sociedade que temos. É unha sociedade familiar. Xa vou dicir. En Curros o gando do monte é parte da nosa, é todo, mellor dito. Nosotros vivimos deso, non temos ningún outro oficio nin nada polo estilo. Os terreos ali son moi costentos, de feito, algún é intractorable de todo. Vamos a ver, nosotros intentamos sacarlles o máximo proveito pastando os animais, con costentos que son e todo, intentamos sacarlles ese proveito, aunque despois pedimos tamén unhas queimas controladas que non nos deron, en principio non nos las van a dar, porque supuestamente pedimos para moitas hectáreas, entonces, pero tamén se as pedimos foi por algo, que pasa que non nos las van dar. Ese é onde vivimos, Curros. A superficie que declaramos, que temos, son sobre 200 hectáreas ou así. 60% é de propiedade e o 40% é de aluguer. Aluguer, fincas que levamos pola renta, que nos dan para facer, que che van dando, e que te vas facendo con elas para que non queden abandonadas. Están en varios concellos do contorno de Mondoñedo, Mondoñedo xa en sí, e despois estaría Lourenzar, Río Torto e Trabada, e Abadín. Parte do gando alrededor do 50% do censo. O 50% do gando que temos está ali, ao pé da casa, está en Monte Abertal, é gando do monte. Tanto as vacas como as bestas están todo en Monte Abertal logo, non temos ningún tipo de cierre, a non ser as que están nos prados. O resto non ten ningún tipo de cierre, está todo ceibo. Animais afectados a este tipo de pasto é climatoloxía, porque son, como ben dicía Uxía antes, por exemplo, as bestas non é o mismo, pois unha besta que está de estar nunha finca en pasto bon, que é unha besta que está de estar no monte, noutro tipo de pasto, que é pasto máis duro, máis arbustivo. Non valen tampouco, non podemos mezclar. É como non vamos botar unha vaca de leite para o medio do monte, eso é inviable. O pasto, eso que dixen, o resto do gando está en fincas cerradas. Temos que ir movéndoas como podemos. Temos camións, para trasladalas de un lado a outro. Pouco a pouco. Temos varios CEAs, CEAs quere dicir varias geolocalizacións, por dicirlo así. Na casa temos 0,1, temos 2 de 0,1 e un de 0,2. Que serían, no de 0,1 temos as 30 vacas de leite, que, esas pastorean, estamos certificados en pastoreo, pastan todo o día, só las metemos para, muxirse e comer o pienso e despois van para fora, todo o día, e de noite tamén van para fora. Despois temos as de carne, que temos sobre 150 de carne, e despois a recría, que son 25 xovencas ou así, máis os xetiños, pero Temos ovellas tamén e temos cabras, eso está todo no mismo CEA, hai sobre 60 e pico cabezas. Temos varios mastíns, porque as cabras teñoas ahora mismo en 2 bandos e en 2 grupos, e, gracias a Dios, en cabras agora tuvemos algo menos de ataques, pero tamén agora mismo, para 15 ou 16 cabezas de cabras que teño nun rabaño, teño 4 mastines, así que xa vos podeis imaginar o que me queda para poder vivir deso, co que me comen os cas todos os días. Despois temos 300 bestas. Hai máis cifras.
que tamén é, bueno, un método de vida que nos axuda do que vivimos, porque, bueno, facemos a rapa das bestas de Campo do Oso e tamén facemos a baixada da San Lucas, pero nas bestas volvemos ao mismo, temos bestas de monte e tamén temos algunha besta cerrada, bueno, pues en fincas particulares, pequenas, bestas máis mansas logo. Tamén temos un CEA de tratante, bueno, porque o meu sogro antes era tratante para a compra e venta de ganado. En Río Torto temos outro CEA, que aí temos entre 18 e hoxe igual hai 20 vacas máis. Manexar tanto brazo en tanta superficie bastante... É moi difícil manexar o ganado porque, bueno, sempre tes algún tipo de complicación, que si unha non quere subir ao camión, que si a outra, bueno, sempre hai algunha cousa. Pero vamos indo, maloseña. Olha o que fixo isto. Dalle. Bueno, vamos falar sobre as bestas. As bestas que están no monte están todo o ano no monte, non lles damos ningún tipo de suplemento nin nada. Podemos levar auga de brao, pero despois non lles damos ningún tipo de forraxe en todo o ano. Bueno, podes ter o problema de que che escapen, que hoxe mellor están aquí, a mañá están no pueblo do lado, igual te chaman, e hai aquí unhas bestas, serán túas, serán. De quen van ser, porque pouca máis xente ten ganado por ali. Así, bestas poucas quedan. Por ali pouca xente ten bestas, de feito, creo que ao mellor, se nosotros nos plantexáramos, por exemplo, pois deixalas, o monte estaría perdido porque iríase todo a bravo, porque naide máis ten ganado do monte así como a nosotros. Pero bueno, esperemos que non teñamos que deixalas. Bueno, aí tiña que falar de San Lucas xa. Bueno, vou falar antes de cambiar, vou falar do que é a baixada da San Lucas. Non sei se algúns dos que estáis aquí algunha vez fostes. Alguén baixou a San Lucas, os que hai aquí? Naide foi dos que estáis aquí a baixada da San Lucas? Bueno, pois antes de nada invito-vos a ir. O día 17, ás 6 da tarde ou por aí. De outubro? 17 de outubro. Dentro dun dun mes. Prácticamente. Bueno, pues vamos a ver, explícovos un pouco o que se fai. Votamos como unha semana antes, máis ou menos, xuntando as bestas todas, bueno, para un cierre. Entón hai que xuntalas todas, porque claro, como vemos dixen antes, están en Montes Abertales, entón están moi expandidas. Ás veces algún aínda queda. Xuntámolas, entonces o 16 de outubro, bueno, pois facemos como a última xuntanza. O 17, mediodía, xuntámonos todos, preparamos todo, bueno, comemos así algo, e despois salimos da casa e vamos para a finca onde estemos. Desde ali pártese hasta Mondoñedo. Desde o monte hasta Mondoñedo. Baixamos todo por pistas. Non temos outro tal. Unhas fotos mellor, non? Bueno. Sí, pero está moito variante. Sigue. É ese. Non. No, esta é. É que está moito variante. Bueno, vamos intentando, pois ao mellor vamos entre 20 jinetes ou 20 e pico, tranquilamente, para guiar as 300 bestas. Consiste en que, bueno, as bestas van todo por onde eso, pero hai que ir poñéndose para nos cruces das pistas, para que non se escapen, hasta a chegada adiante da catedral, que pasan por diante da catedral de Mondoñedo. Iso é o momento máis bonito, cando chegan ali todas. Bueno, se alguén vades velo, espero que vos guste. E despois van camiño da feira hasta o 18, que é a feira da San Lucas, e o 18 pola tarde volvemos partir a salida hasta outra vez ao monte, onde se volven deixar pechadas. Despois, nos días siguientes, pois hai que ir... Claro, porque esa noite non nos podemos deixar ceibas polo problema de que se hai crías, as máis
bueno, ao ir tan xuntas e tan mezcladas, pois poden perder as súas crías, porque a cría ao mellor marcha con outra e bueno, despois perdese, e se vai o lobo xa olvídate. Entonces esa noite tamén as deixamos pechadas e despois aos días seguintes pois temos que volver ao seu grupo a cada grupo ao seu sitio, logo abrirlles e mirar de que volvan ao seu hábitat e que todo volva a ser como antes. Iso son as San Lucas do Mondoñedo. Bueno, a nosa crea polas rúas, como ben podedes ver. Están aí diante da catedral, é o momento onde se chega diante da catedral e despois a da vosa esquerda é a cando pasan polas calles, cando eso. Pero bueno, o máis bonito é cando estamos na catedral. De feito, o ano pasado salira super bonito porque gravaron con un dron e bichelo cando empezaron a daban voltas sobre si mismas ao redor. É moi bonito. 15 kilómetros. Leva un cacho, ainda leva máis subir. E a volta non vos quero contar. Porque ademais Sí. hai que volver a modo, teñen que comer algo. Sí. Metémolos ao río beber, que hai ali bueno, que nos cadra de paso, xusto. No, iso é o 17 e o 18. O 17 chegan e o 18 vanse. Sí, durmen en Mondoñedo. Pero é igual, porque son moitas bestas, sabes? Para que, a ver, intentamos sempre darlles algo de erva seca durante a noite, que lles vas a rimar e tal. Pero como están moi cerradas, e péganse entre elas, bueno, de sempre. Despois algunha poñenlles un capacho para beber, o sea, unha tina negra destas, que eu xe lle lo dixen, o sea, unha besta do monte, tú crees que mitad delas bebenche nunha tina negra que nunca na súa vida viron? Non che bebe. Por iso despois cando salimos, que marchamos, bueno, pois metémolos ali ao río, e ao mellor estás como 8 ou 10 minutos, sabes, deixándoles andar polo río arriba e abaixo para que poidan beber, por lo menos, que é algo. E despois hai que subir moi despaciño, porque se hai voltriños pequenos, pois ao mellor non che dan subido, sabes? Hai que ir pouco a pouco. E levache tempo, Lévanos baixar, logo baixamos. Baixar, eu creo que en 40 minutos ou 45, sabes? Porque van, pero na subida 2 horas. Porque temos as bestas Bueno, as bestas témolas porque sempre tuveron bestas, non tantas como agora, pero bueno, para iso estamos a juventud, para poder aumentar e seguir. Tamén as temos, pois máis que nada, para que os montes esteñan limpios, porque o que non come a vaca, a besta sí que o come. Entonces o que nos interesa é iso, ter un pouco de equilibrio nese sentido, de que poder aproveitar e sacar o máis aproveitamento posible. Se desbrazadoras... Bueno, sí, que son desbrazadoras que o que dicía eu xa antes, é todo, pois, tens que ir facendo así, trompeando para poder sacar algo de proveito da mellor maneira posible en sitios que son moi malos de traballar. A produción de leite é outra fronte de ingresos e de equilibrio. Bueno, sí, temos sobre 30 vacas de leite, como ben dicían antes, facemos pastoreo, o sea, rotación de pastoreo, pois hoxe van para ali, mañá van para colá, andan bastante, están afeitas a camiñar, e nada, eso somos eu e a miña sogra, somos nós, solamente eu e a miña sogra, somos as encargadas das vacas de leite. De leite en vacas de pastoreo, facémoslo nas parcelas. Bueno, sí, bueno, como ben dixen, andan, pero bueno, por ali por cerca da cuadra, sin... Bueno, pois nada, esta era a miña explotación, máis ou menos, así foi un pouco rápido, pero que senón nada. Gracias pola vosa atención, e como ben dixen, invito vos outra vez a San Lucas o día 17 para que vexades a baixada. Bueno, a premura do tempo pois tamén obligou a pasar moitas diapositivas, porque a parte da baixada o último domingo do mes de xuño celebran tamén a Rapa das Bestas no Campo 2. E aí había unhas fotos bastante interesantes do traballo que fan. Claro, é unha labor cultural increíble. Aí está, así, volva esa.
Aí está, entre outros, un dos fillos, o fillo varón, que O que está está por aí na tamén, cabeza agarrando o poltriño é o meu fillo, sí. deste ano. Bueno, fais o último domingo de junio e unha rapa, pois, fais o mismo que se fai na de Uxía. O que pasa é que esta rapa é moi antigua. Leva, pois este ano foi a 45 edición rexistrada, pero bueno, xa levaban anos, imagínome que facendo os antepasados. E estamos intentando, e vamos intentar que non se perda. Este ano, bueno, estamos mirando de facer unha asociación para poder facela o mellor posible e que non nos poñan moitas pegas para poder seguir facendo, porque senón sabes que pasa? Que eu creo que hasta o momento de agora o sea, a xente que facía esa rapa nunca se atreveron, sabes, pois a dicir vamos a intentar que non la valoren, vamos a intentar que... Entonces, por eso este ano, bueno, primeiramente estamos facendo a asociación, bueno, ahora está feita, pero claro, por eso, primeiramente fixemos unha asociación, sabes, porque senón todos che poñen pues, pegas por aquí, pegas por ali, porque non tes isto, porque non tes aquilo. Sí que vamos a intentar que seña recoñecida e que, bueno, pues que non se perda, porque eu creo que os nosos antepasados loitaron moito para seguir facéndoa e non o vexo xusto que agora deixamos perdela por nada, porque non haxa xente que non teña inspirado neso. É que como isto para eles foi sempre a práctica habitual, tampouco eles o tiñan valorado, e dice, bueno, é que é o que se fixo sempre. Pero claro, isto xa empezan a ser prácticas excepcionais. De feito, este ano hubo moita xente, a verdade é que sí. Sí. Tuvemos o problema ese co curro ese e tal, pero como tiñamos o outro, fixámoslo no outro, a verdade é que creo, porque eu tiña medo que digo, bueno, pues, a mellor non vai vir a xente ou tal, pero sí que veu xente, entonces foi o que nos animou a dicir, mira, vamos seguir facendo e vamos a intentar que isto non se pode perder. Esperemos que non se perdan, nin esta nin outras. Bueno, pois moitas gracias, Alba. Traballo no Centro Movegondo, que, como algúns saberedes, pertence á Axencia Galega da Calidade Alimentaria. A maioría das cousas que vou dicir son derivadas de datos de proxectos e de cuestións que vamos abordando no centro, así a todo, é obvio que eu non son a voz da Consellería, eso que quede claro. Vale. Bueno, vou falar un pouco do que son os gases de efecto invernadeiro, non vai ser unha charla tan amena como a que deron os compañeiros, vai ser un pouco máis peñazo, pero bueno, prometo que ao final ten unha parte que eu creo que é de interese, eu creo que toda de interese, pero disculpade. Bueno, nesas tres gráficas vedes un pouco o que son as, non sei se ve moi ben, ao final da charla, porque hai moitos datos, está o meu correo electrónico, quen quera a charla, que me pida, que eu llamando. Unha charla que ten bastante peso, entonces teño que mandala polo transfer, entón, bueno, que quede eso dito. Vale. Bueno, tedes arriba no cadro azul as emisións globais de CO2. Basicamente, a liña da charla é un pouco quitarnos das nosas costas o que parece que somos os grandes emisores de CO2 equivalente no mundo e que todos os males veñen debidos á actividade agraria que, como digo moitas veces, é unha actividade inherente á propia existencia do ser humano no mundo. Se non hai agricultura, se non hai gandeiría, non poderíamos estar aquí, porque o que facemos é darlle de comer á humanidade. Bueno, pois tedes arriba o que son, hai cifras varias, pero bueno, entre o 14 e o 20% dos gases de efecto invernadeiros son debidos á actividade agrícola. Eses gases de efecto invernadeiro basicamente son tres, que é o manido metano, do cal temos gran parte da culpa, pero como vedes no gráfico da dereita, unha terceira parte, porque hai outras partes de metano que se emiten das que non se fala tanto. Nos emitimos o que son gases entéricos debido a esa fermentación entérica polos animales, un tercio do gas metano, pero hai casi outro tercio que se debe ás explotacións petrolíferas ou ao acumulo de lixo ou
etc, etc, etc. Sí que somos os grandes produtores de NO2 a nivel global, o que é a agricultura, pero o óxido de nitróxeno creo que é un 5% do total ao que se debe o quecemento da global. Vale. Bueno, tedes aí que no gráfico de arriba á esquerda todo está referenciado, non son datos inventados, por suposto, o que é a contribución da gandería e agricultura en verde ao quecemento global. En roxo o que é a contribución do que son as enerxías que todos usamos no noso día. Logo, ao final, farei unha referencia a todo isto, pero que é así, non? Vale. A gandería e a agricultura, ademais, teñen, a diferencia de outros sectores, unha parte que detrae CO2 da atmósfera debido a, como ben sabedes, a función fotosintética das plantas. Vale. Sempre, como non teño moito tempo, resumo bastante. Sabedes que hai algúns sectores nos cales está regulada a emisión de CO2 e as empresas pagan en función do CO2 que emiten. Por exemplo, o eléctrico. Bueno, é así, e é así ademais porque leva regulado bastante tempo, porque é moi fácil de emitir esa emisión, perdón, de medir esa emisión. Básicamente, se eu que teño unha empresa que o que fai é queimar carbón ou queimar gasoil, a térmica de Arteixo, por exemplo, que queima unha combinada que creo que queima gas e gasoil para facer enerxía eléctrica, simplemente sabendo o factor de emisión desas sustancias e sabendo os kilovatios que produzo, eu sei canto carbono equivalente estou producindo por kilovatio producido. Por exemplo, un litro de gasoil ten 1,67, estos son datos IPCC, kilos de carbón equivalente. O sea, que cada vez que queimamos un litro de gasoil no tractor ou un coche, emite 2,67 kilos de CO2. Bueno, pois isto é fácil. No noso mundo, isto é bastante máis complexo. Bastante máis complexo. No que son as actividades agrícolas, tal e como dixen anteriormente, hai unha parte de actividade agrícola na cal, hai factores que son complexos de medir e factores sobre os que non hai un, digamos, quórum científico, tanto de emisión como de estocaxe, como de secuestro. Los factores de emisión máis controvertidos verémoslos agora e son moi variables ademais. E en el tema de secuestro de carbono, que é un tema que quería tocar e vou tocar aquí na charla que estou dando, realmente hai moito por facer, pero avanzovos que xa hai unha certificación e unha serie de historias. Vale. Como vos dixen anteriormente, no rebaño e manexo, e isto é aplicable tanto á agricultura e á ganadería intensiva como extensiva, o factor de tamaño, produción, a cantidade de recría, a idade do primeiro parto, isto podría ser para ovellas e para cabras tamén, a eficiencia alimentaria, a calidade da forraxe, a xenética, o axuste de ración ás necesidades, todos estos son factores que poden influir no que a emisión de CO2 que sempre se vai medir por kilo de produto producido, vale? Entonces, se eu son capaz de producir X kilos de carne con un número de ovellas ou cabras que é menor que o que produce o veciño, a miña pegada de CO2 vai ser inferior por kilo de carne que a que ten o veciño que necesita máis animales, polos motivos que sexan, a igualdade de factores. A mosca que hai no cuarto, venme a mí xustamente. Digo isto non... Isto para explotacións intensivas é un factor clave, un dos factores que temos na primeira nas emisións exentéricas, o que producen os ruminantes veñen sendo sobre o 50%, o manexo do xurro outro 25%, e é a capacidade que temos de manexar xurro nas explotacións. Como se manexa, cando se manexa, como se aproveita, iso é moi importante.
as capacidades que temos das fosas para poder almacenar e distribuílo cando realmente é necesario. Bueno, todos estos son factores que realmente temos que ter en conta e se teñen en conta a hora de calcular a pegada de CO2. O manexo das pradeiras e cultivos. As pradeiras permanentes teñen un desconto importante. Isto é moi variable porque depende de anos, de climatoloxía, de temperatura, de tipo de pradeira. Realmente modelizar e facer todo isto uniforme é prácticamente imposible, pero bueno, logo vos direi un pouco o que creo que pode ser a idea de todo isto. O tipo de cultivo, a introducción en explotacións máis ou menos intensivas de leguminosas que teñen unha doble vertiente en tanto en canto que están captando nitróxeno atmosférico a traveso da simbiose que teñen co Rhizobium e digamos que o que están facendo é meter máis proteína no circuito que temos na granxa e evitan así que utilicemos adubo de síntese e ademais que estemos incorporando proteína exóxena ás nosas explotacións, nomeadamente soja, colza ou calquera tipo de proteína que non producimos, porque calquera animal intensivo ou extensivo necesita unha cantidade mínima de proteína que no caso dos extensivos basicamente ven por parte da forraxe. Falou o compañeiro, a compañeira, creo que foi o Xía, bueno, non sei, da agricultura, non sei, me parece, agricultura regenerativa, agricultura con baixo input, con prácticamente no laboreo. Bueno, todos estos son cuestións que se teñen en conta a hora de calcular a pegada de CO2 nas explotacións. Pon aí cantidade e calidade de forraxe. As compras externas tamén son un hándicap e un elemento moi a ter en conta desde o punto de vista do que é a pegada de CO2 nas granxas, a cantidade, a calidade, a orixe e en menor medida o consumo de enerxía e falo de leite. Digo, cando falo destas cousas, había un compañeiro, unha empresa que comentaba, bueno, compañeros, estou na administración pública, pero bueno, era de unha empresa, que comentaba o fluido que é todo este sistema e realmente é complexo porque, bueno, ao final cando ti estás a calcular a pegada de CO2 nunha granxa ou nunha actividade, podemos calcular a pegada de CO2 nunha actividade de fábrica de tornillos ou nunha oficina, eso é así. Pois nunha actividade como pode ser a gandeira, todo parece como un pouco máis inexacto. E é inexacto porque realmente hai moitas variables que son complexas a resolver. Por exemplo, esta é unha variable, non sei se vese máis ou menos, non? Ali vese mal, pero aquí vese mellor, non? Vale. Bueno, esta é a pegada de CO2, o sea, hai unha pegada de CO2 que o IPCC, un organismo, neste caso un organismo privado, pero bueno, atribúe a cada materia prima, segundo como se produza e onde se produza, vale? Entonces esta é a pegada de CO2 que ten a soia que se produce nunha serie de países. Bueno, isto é unha empresa americana, por suposto a maior pegada de CO2, a peor é dos rusos, que son moi malos, e entonces estos rusos creo que están en torno a 5, que non o vexo desde aquí. Bueno, non, ten que ser máis. No, é o da esquerda, 0,77, que non o vexo. Bueno, pues, o que xa... Está aquí. Bueno, vale, pois eso. Bueno, e vedes que basicamente esta pegada de CO2 ven moi derivada, pois como no do leite ou como no da carne, que inputs necesitamos e cales son as saídas. Por eso vos decía que é importante sempre se refire todo aos kilos que estamos a producir. Se eu nunha hectárea de soya en Rusia estou producindo 200 kilos e utilizo, ou 3.000 kilos de soya e utilizo os mesmos inputs que utilizan en Ohio e ali producen 6.000, pois a pegada é a mitade. Entonces, bueno, pois vedes aí que bueno, pois isto é o que di esa empresa que é así, vamos, vale, moi ben. Que ocurre? Que hai un factor que aí non se ten en conta, que na seguinte diapositiva sí que se ten en conta, que é o factor que se chama LUC, Land Use Change,
que é o factor de cambio de uso do solo, da terra. Claro, isto é complexo tamén de medir. Vedes aí que os dous países que quedan máis perxudicados ao incluir este factor son Brasil e Argentina. Bueno, porque aí o que estamos metendo, vedes que o tema de Rusia queda moito máis diluído, sigue tendo o 0,7 que é o azul que está aí, e incrementa en 0,27 por un cambio de uso de solo, co cal a complexidade de todo isto é moi grande, por decir, falar de Rusia ou Estados Unidos, eso é un mar, xa falar do Estado noso é unha diferencia brutal, pero bueno, para que vexades que iso é realmente complexo de medir, non? De feito, hai un acordo, hai unhas medidas internacionales nos cales, por exemplo, se dice, bueno, pues a soya que se importa no Estado, en España, ten un factor de emisión de 3,3, e así asumimos todos. Metes no modelo, entonces unha vaca galega que consume 1.500 kilos de soya ten polo factor de emisión da soya ten 3.000 ou 4.500 kilos xa equivalentes de CO2 se esa soya ven de determinadas zonas. Vale. Pero, claro, falar da soya do Brasil tamén ten isto, que a soya do Mato Grosso ten un factor de emisión segundo este estudio de 4,4 e a soya do Paraná, que é unha zona onde non hai a Amazonía, ten un factor de emisión do 0,9. Pero 0,9, non sei canto pon aí. Bueno, o que vos quero indicar con todo isto é que realmente nós que levamos 8-10 anos traballando con isto, costanos moito traballo dicir o factor de emisión do leite ou da carne en Galicia é este, porque hai demasiadas variables que aínda están pouco controladas para poder aseverar isto. Vale. E se iso é un mundo, isto xa é a estratosfera, porque o tema do secuestro de carbono é un tema moi debatido, moi estudiado, moi complexo, no cal realmente non hai moitísimas variables que influyen no secuestro de carbono. Sabedes ben que, bueno, despois do que son os mares, a terra, o que a capa da terra que temos cultivable é o maior reservorio de carbono que hai, toda a materia orgánica que temos aí. Galicia é moi rica neso. Moitas veces a nós cando nos invitan ás reunións do INIA parecemos como marcianos, non? Porque realmente ali o que se dedican é a falar dos solos que non teñen materia orgánica e da falta de auga. Nós, pois a verdade é que nos vemos un pouco descolocados, porque justamente temos solos que, non sei, a media en Galicia pode estar en torno a un 6-8% de materia orgánica, en Castela non chegan a 1%, e da auga, bueno, pois aquí a cousa debería estar máis ordenada, pero habitualmente non temos os problemas de seca que teñen, sobre todo no Mediterráneo. Vale. Entonces, bueno, o secuestro de carbono é un tema, como dixen, controvertido e se está avanzando neso. E logo hai outro tema máis por meterlle máis variables incontrolables, que é os elementos da paisaxe. Os elementos da paisaxe, se vou comentar despois, son considerados segundo o modelo que utilicemos, porque tamén nesto hai guerras. É dicir, hai unha serie de países que utilizan un modelo, unha serie de empresas que utilizan un modelo e outras que utilizan outro. Entonces, esta é unha granxa, casi que non vou baixar o vídeo da granxa, que sería o botón este azul, pero esta é unha granxa que está en Terrachá, bueno, por aquí, en Lugo. E esta granxa produce a mesma cantidade de leite que produce a seguinte que ides ver. Os elementos da paisaxe, sedes, son las... como se chama sedes en castellano? Setos. As sebes, árbores e outros tipos de elementos, árbores de ripisilva, bueno, como vedes aí, sendo unha granxa que produce unha cantidade de leite moi importante, están presentes. E iso, desde un punto de vista agronómico, podemos decirlo, dificulta determinadas labores, pero realmente tamén dalle un valor a isto que está facendo esta xente. Esta granxa, contra a cal non teño nada, está no mesmo estudio que esta, é unha granxa que está noutra zona, que obviamente non é Galicia, non vou baixar o vídeo, pero isto é un páramo. Decía un compañeiro que está por aquí que si calquera paxariño que se asome por aí, vamos, dura segundos, verdad, Marcos? Dura segundos si ven o gavilán, porque non hai un mísero,
decíalle ao compañero Marcos que está ali, decíalle cando fomos visitar esta granxa, que fomos 6, 8 veces, por certo, unha xente encantadora, non ten nada que ver, e fan non moi ben, non ten nada que ver con nada desto, decíalle que me recordaba cando eu son de Porto de Mar, cando iba a pescar pola noite, e aquelo parecía como o mar, pero un mar de terra, porque é algo que non estamos afeitos aquí, é dicir, isto é unha foto en Castela, obviamente, non había unha luz en kilómetros a redonda e tiñas unha sensación, cando se nos fixe de noite, como estar completamente aillado, como estar cando estás no medio do mar. Non sei se algún te des ido a pescar así a media altura, e cando estás no medio do mar tes esa sensación. Ves as estrelas e pouco máis. Pois isto igual. Eu creo que desde a administración, desde os organismos públicos, temos que velar e facer porque todos estes elementos da paisaxe que descontan CO2, por suposto que se descontan CO2, teñan sido en conta a hora de calcular a pegada de CO2, porque ademais é unha demanda que nos está facendo a sociedade e non lle vou botar a culpa a ninguén de aí, son as circunstancias que teñen, pero realmente, se nós temos unhas circunstancias diferentes e queridas pola sociedade, temos que poñelas en valor, vale? Ben, o que vos decía, Isto son ferramentas para o cálculo de gases de efecto invernadeiro, obviamente non vou afondar en ninguna delas, e aí temos 3. O Coolfan Tool, que é o da arriba esquerda, que utilizan a maioría das empresas multinacionais, o Cap de Serre, que é o que se utiliza maioritariamente en Francia, que é o que estamos utilizando nós, e o ANCA, que é o Annual Nutrient Cycling Assessment, que é da Universidade de Wageningen, que por suposto que é o que utiliza Friesland Campina e o que se utiliza en Holanda. Cada un ten as súas cuestións. Por exemplo, nos utilizamos o francés e o francés ten en consideración todo o tema de sedes, árbores, pradeiras permanentes, cousa que, por exemplo, no CUL non se ten en conta. É un programa máis americano, no cal, bueno, pues ten en conta que comen as vacas, os cultivos e esas historias. Bueno, isto foi unha charla que nos deu Solén, unha compañeira francesa que traballa nese instituto, o Institut de Levache, hai un ano aquí en Mabegondo, e naquel nos estuvo presentando un programa que leva en Francia xa traballando 8 anos, que é o Label Bas Carbone, que é un proxecto do Ministerio de Transición Ecolóxica, non é do Ministerio de Agricultura, que é transversal, que traballa tanto en transporte como non sei que, e que empezou a traballar en agricultura e gandería no ano 18. A máis simpática destas é a última diapositiva, porque aquí me vedes falando moi serio, pero son bastante crítico, e logo veredes nas últimas diapositivas que, bueno, vou dicir que isto é unha carallada, que non o é, pero bueno, xa veredes. Vale, bueno, basicamente aquí o que se trata é de, bueno, pois, o que fago é xenero proxectos que reduzan a pegada de carbono, certifico o proxecto e financio estes proxectos, vale. A metodoloxía é aplicada polo de agora, tanto en bovino de leite como en bovino de carne, como en cultivos, a nivel agrícola, xa vos digo que en outros sectores se está aplicando tamén, e vedes un pouco o resumo abaixo do que vos estuve explicando até agora. Hai factores que incrementan, que emiten CO2, pero tamén hai factores que o que fan é almacenar CO2 nas granxas e temos que telos en conta. Vale, basicamente, cronolóxicamente, unha granxa que quere darse de alta neste programa, avalíoa co programa, eles utilizan o Cap de Serre, desenvolvemos con asesoramento unha estrategia para baixar ese CO2 na miña granxa. Oye, mira, vamos a axustar máis a ración das vacas, vamos a reducir o número de recría, vamos a etc, unha serie de medidas que podemos aplicar na granxa. Medimos de novo e se hai unha reducción eu voute pagar por esa reducción porque estás emitindo menos CO2 á atmosfera. Vale. Estas son as 6 medidas que non vou comentar porque son particulares en cada caso. Leguminosas, bueno, etc. Vale. O programa Cap de Serre, non veño aquí porque como venderes non o vendo, pero bueno, venden os compañeros de IDEL.
unhas condicións un pouco leoninas, non tanto en canto a precios, sino en canto a os datos e esas cuestións, pero bueno, ten versión en castelán e está desenvolvido para, como ves aí, tamén para vacas e ovellas. Vale. Bueno, isto é o que vos expliquei agora, é simplemente unha auditoría inicial, unhos factores de corrección, unha auditoría final, fan incluso un pago no medio, e existe unha empresa que se chama France Carbon Agri, que é a que fai a surveillanza, a vixiancia de todo o sistema. E entonces é a que realmente computa os créditos carbono que baixaches na tua granxa. Eu chego a tua granxa e resulta que a granxa do compañero este de Irixoa está dicindo, bueno, pues está emitindo agora mismo 3 toneladas de CO2. Aplicou unha serie de medidas e 3 anos despois, en vez de 3 toneladas de CO2, está medindo 2,8. Hai 200.000 kilos menos de CO2 que está emitindo, e entonces eu pagolle por eso. Estes son o número de granxas que están no programa. Para isto foi do ano 23, para o ano 23 había 1.250 en toda Francia. Era a finales do 23 e estimaban que para o ano 24 habería unhas 4.000 granxas, leite, carne e agricultura. Ben, bueno, isto que lle están pagando aos gandeiros é como se reparte a tarta, 40 euros, quítalle unha foto a seguinte tamén, 40 euros por tonelada de CO2. Sabedes que este é un mercado, pois é como isto da bolsa, non? Que vai para arriba e para baixo, esas cousas, cada vez vale máis, e bueno, que se reparten desa maneira. Bueno, parece un reparto bastante xusto, a maior parte do reparto, pero o máis curioso é isto, quen compra os créditos de carbono. Isto é unha cousa que a mí me dixou coa boca aberta, bueno, xa o sabía, pero bueno, vedes aí que Total Energy, que é o Repsol francés, compra o 15% dos créditos de carbono que se están salvando na agricultura francesa con este programa que é voluntario, o sea, é voluntario. Pero, sendo voluntario, lembro que hai anos unha persona que estaba no goberno me dixo que facemos en agricultura. E digolle, manda alguén a Francia e copiamos o que fagan os franceses. Entón, bueno, pois é unha boa medida, porque realmente, si eles están neste programa, é que isto ven. Bueno, aí tedes as empresas que están cobrando os créditos carbono para, digamos, facer este manido greenwashing das súas actividades, non? Pois claro, así logo nos quedamos a xente, bueno, non todo o mundo está tan metido como nós, coa boca aberta, como dicindo como Heineken pode ser hídricamente neutral, e xa non meto co CO2, pois resulta que está abrindo manantiales no non sei que, bueno, cousas destas que son un pouco realmente absurdas, ou como Total Energies pode ser neutral en carbono, bueno, basicamente o que está facendo é comprar créditos de carbono que están xenerando outros. Bueno, como vos dixen, hai unha parte que me parece de interese que é moi voluble, que é o certificado das emisións, a certificación de emisións. Bueno, hai unha parte que é a máis sensible a todo isto, que é a parte de secuestro. Na parte de secuestro xa hai legislación. É dicir, hai unha legislación europea que o que está facendo é regular como se vai regular o secuestro de carbono nas granxas. Digo porque é de interese para todas as granxas de extensivo, claro, que teñan en propiedade e que presenten PAC. Esta parte, porque van ter que certificar que pradeiras teñen, o uso que teñen desas pradeiras, e segundo uso vai ter un desconto carbono que será de interese para eles. Vale, esta non vou entrar en detalles, o que se intenta con todo isto é que haxe unha certificación por terceiros, a administración ten que estar detrás e ten que haber un rexistro público de aquilo que se certifica, e basicamente unha das cousas que se intenta evitar é o double counting, que unha emisión non se meta dúas veces. Se eu teño un pinar dentro da miña explotación de leite e o meto como desconto na miña explotación de leite, que logo non vaya como desconto cando vendo a madeira, lóxicamente, non? Vale, isto é un pouco o que acabo de comentar, e deixo vos aquí nesta seguinte o que é a legislación. A primeira é a legislación inicial, e a última é unha legislación do 24/7 de hai 2 meses escaso, no cal
métense moitísimos elementos de biodiversidade. Métese todo o tema de biodiversidade, non só desde o punto de vista de elementos biodiversos, sino tamén de fauna, de especies, que pode ser de interese. A ver, non me vexades a min como comisario europeo, que non o son, simplemente o que sí que analicei o texto e vexo que hai cuestións. Logo, como se lê a práctica, eso é outra cuestión. En teoría tamén a política agraria común defende as explotacións pequenas e familiares e vemos que o decorrer dos anos vamos no camiño contrario. Ben, bueno, aquí esta charla dina outro día en Vila do Conde, non solo isto, no de Agros, está en portugués, e un pouco aquí o que fago unha pequena reflexión sobre que o que facemos e cal é o problema que temos, porque moitas veces isto do dedo que apunta a lúa e que miramos o dedo, non a lúa, bueno, como o tema, pasa co noso sector, non? Vou relativizar os datos que poño ao tedo agora a 1965, que é o ano que nacín eu, son bastante vello, e esa é a poboación que había daquela, sobre 2.500 millóns de habitantes no mundo, e esta é a que temos agora, somos algo máis de 8.000, co cal triplicamos a poboación no mundo. Este gráfico, que non hai que aprobar a álxebra de primeiro, verdad, Uxía? Parécese bastante ao outro, e é o gráfico de emisións. Si somos máis e seguimos no mesmo modelo, pois é lóxico, é lóxico. Non llevamos negar ao resto da población do mundo o noso modelo de... Outra cousa é o modelo e discutir o modelo, pero está claro que é un dos factores determinantes para que as emisións de CO2 equivalente sexan maiores é que somos máis, consumimos máis, e ese consumo está asociado a un consumo de, basicamente, CO2, e iso que conleva é máis emisións. Eso, vamos, non hai que ser ningún xeoestratega para sabelo. Vale. Multiplicamos por 3 a población. Pero que ocorre? Estos son gráficos, se me pedides a gráfica, tedes aí as referencias, que sempre caemos na trampa de decir, bueno, esta actividade é máis sostenible. Básicamente, todas as actividades son máis sostibles cando medimos a sostenibilidade desde o punto de vista de unidade de produto que fabricamos, porque cada vez somos máis eficientes. Cando facemos un litro de leite hoxe nunha granxa, probablemente estamos utilizando menos recursos, ou probablemente non seguro, que o que se utilizaban hai 60 ou 70 anos. Pero o tema non está nos recursos que se utilicen, sino no número de litros que se producen e na cantidade que producimos. Por iso o que fago eu a partir de agora é relativizar todo a cal é o consumo per cápita. Dadevos de conta que se temos un incremento dun 100% de tal cousa, per cápita estamos consumindo o doble. Teríamos que multiplicar a emisión de CO2 equivalente por 6, porque somos 3 veces máis. Me seguides, non? Vale. Bueno, pois non sendo excesivo, o consumo de combustíveis fósiles, aí tedes que aumentou un 42% per cápita nestes últimos 55, 60 anos. Ese 42% per cápita quere decir, repito, que multiplicar 3 por 1,42, que nos dá 4,5. O sea, estamos emitindo 4 veces e medio máis CO2 que o que se emitía no ano 1965. E eu que veño do Imperio Inditex, ali de la Coru, que pasa co consumo de roupa? Se calquera de nós facemos unha retrospectiva, e aquí hai público variado de edades, do armario de roupa que podían ter os nosos avós, o armario de roupa que teñen os nosos fillos ou achegados, abrimos a boca, non si? Porque agora o que está de moda é comprar roupa. Si, somos moitos máis eficientes facendo camisetas. O que antes se gastaba 3, agora gastamos 2,5, porque non me creo que gasten a mitade. Pero si o consumo de roupa en un dato de España multiplícase por 3, por moito que incrementemos a eficiencia, seguimos tendo un gasto enerxético, nomeadamente emisión de CO2, moitísimo máis alto do que tiñamos antes. Isto para os amantes de poñer que as vacas
Bueno, pois eu creo que entre as vacas túas bébense un coro de fecebre, se seguimos algún dato que hai por aí, non? Bueno, pois eso é, aquí xa conto camisetas, pois casi que acabamos coa auga de Lugo, coas camisetas que levamos postas. Bueno, quero decir con todo isto, que temos que ser conscientes que non só a actividade agrícola, que é inherente e necesaria para a existencia do ser humano, o que non é inherente e necesario para a existencia do ser humano é que eu teña 20 camisetas en casa. Vale? Entón, todos temos que mirarnos un pouco, pero a mí me fai moita gracia cando apuntamos sempre o mesmo e logo realmente nos damos de conta que isto é unha maneira de poñer a man aquí para trincar a pasta por aquí, porque realmente me dá a impresión que é o que está pasando. Vale, estou acabando. Estos son o número de calorías per cápita. Este é un gráfico moi interesante, está recollido no National Geographic, no cal, curiosamente, o número de calorías per cápita non se incrementou tanto do que vemos aí. O que sí que hai, podedelo sacar aí por países, por tal, o que sí que hai unha desigualdade brutal no mundo, non? Un 24% consumo de calorías per cápita no mundo, vale. Estou acabando, quedan 5 ou 6 diapositivas. Entón, esta parte chamolla a hipocresía da sociedade. Sabendo que o 50% dos que estamos aquí, o que estades aquí, tedes un can ou un gato, e sabendo eso, estadísticamente así, de compañía, ou varios de compañía, pasa que falo máis dos de compañía, os de traballo, vale. Bueno, en España consumíronse o ano pasado, o ano 22, 2,2 millóns de toneladas de carne, que son 45 kilos por habitante ano. É excesivo, non sei, non van por aí os tiros. A cuestión é que en España hai, agora mismo, estos deben ser os legais, 9 millóns e medio de cans e 6 millóns e medio de gatos, vale? O consumo de pienso, a sabiendas de que hai moitos cans e gatos que non comen pienso, o consumo de pienso dado do fabricante de ANFAC o ano 22 foi de 1,2 millóns de toneladas, que é máis ou menos o doble do que consumiron todas as vacas, a mitade, do que consumiron todas as vacas de leite de España, vale? 1,2 millóns de toneladas. Vale, aí o xornalista parece que está xa buscando, xa isto vai ser o titular. Vale. Este é un saco de pienso, vou ser un pouco demagóxico, este é premium, casi que non lo podemos comernos. 75% de carne. Estimado e falado, non teño dato, aí sí que non o teño, pero estimado e falado, os piensos de pets, que como chaman os pijos, os pets, os piensos dos animais de cans e gatos teñen en torno a un 25% de produtos cárnicos, por decirlo así. Canto máis grumet, a ver algún que teña esta peituga de faisán, pero bueno, me seguides, non? 25%. Simplemente, estimando un teor medio do 25% de carne na alimentación dos animais de compañía, esta industria no ano 22 en España consumiu 300.000 toneladas de carne, que é o mesmo que consumimos os humanos en circuito Horeca, hostelería, restauración e catering. O sea, quero decir con isto que estou posicionante, simplemente estou dando datos, que cando nos acusan a nos de, hai que ver tamén esta parte. Parece moi fácil isto, pero bueno, realmente, vale. Esta non é a última, porque teño unha pequena parte co tema de renovación, pero en galego, pois non vamos turrar nas paredes, pero os portugueses son máis finos que nós. A esquerda vedes toda unha liña que hai de alimento vegano para cans. Picade no Google Vegan Food for Cans, for Dogs, perdón, non for Cans. For Dogs, e non é un só, é unha liña completa. E o segundo, e teño outras, é algo que me parece, esa é algo que aconteceu en París no ano 2015,
por cuestións profesionais tocoume viaxar moito a París. Ese ano estaba inzado de ratas, non de ratos, pasa que ratos en portugués é rata tamén, estaba inzado de ratas e bueno, pues acusaron á alcaldesa de París de xenocidio, eu creo que utilizando a palabra dunha maneira bastante liviana, de xenocidio de ratos. Bueno, con isto acabo esta parte, quedan 4 diapositivas, que é algo que rescatei dunhas charlas que deramos na Fundación Juana de Vega, que, bueno, que organizamos un grupo de xente sobre a transmisión de explotacións agrícolas en Francia. Isto foi en marzo do 19. Esta é unha compañera francesa, Dolphine, se chama ela, que veu a darnos unha charla. Eu xa coñezo de hai tempo, porque traballa en IDEL en temas de socioeconómicos, fan un traballo moi interesante, e esta muller, bueno, pues nos estuvo presentando o que era o plan de acción que tiñan a desenvolver daquela en Francia para o tema de transmisión de explotacións e a preocupación que había cada vez máis grande sobre a falta de xuventude nas actividades agrícolas gandeiras, non? E a min o que me enamora dos franceses é que dicen as cousas e fannas, cousa que aquí rara vez ocorre, porque teñen aí, bueno, no 16-17 de venir a lever, facerse gandeiro, etc. E resulta que deixo vos isto porque esta é unha publicación moi interesante sobre os pasos a seguir. Vedes que está renovada de, non sei, febreiro, non pon aí abaixo, no febreiro do 23, e pon unha serie de pautas para o que é o renovo das explotacións. Digo a xente da asociación porque dá 3 ideas forzas, e esta é a última, que é 3 ideas forzas para digamos, non perder a coma no que é o relevo das explotacións. Algúna delas están logrando, outras non. Que é unha mellor acompañamento, por decirlo así, que non nos sintamos solos cando empezamos unha actividade agraria, que teñamos bon aconsellamento técnico, que son os conselleiros agrícolas franceses, e os votos de menos aquí en Galicia, que o que temos son técnicos comerciais, hai moi pouquiño, está empezándose, pero moi pouco, o que é técnico de acompañamento, e que estemos mellor formados. Facilitar a transmisión das explotacións con medidas tanto fiscais como un plan xurídico de xubilación, etc. E unha cuestión que aquí non se cuida prácticamente nada, é que darlle entrada á nosa actividade na sociedade. Eu non podo entender como a día de hoxe non hai unha asociación de gandeiros de leite galega que se dedique a estas cousas. Non a falar do precio do leite, que iso está moi ben. Non a defender unhas determinadas cousas, que está moi ben. Pero, bueno, que se fagan visibles. O leite o ano pasado en Galicia facturou casi 2.000 millóns de euros. É unha auténtica barbaridade. Non hai unha triste asociación que se gaste, dadevos de conta que en 2.000 millóns, o que sería 1 millón de euros en 2.000, é de cada 2.000 euros de facturación 1 euro, o que dá 1 millón de euros para publicidade, pagar xornalistas, para xenerar noticias positivas do sector, non mentiras, senón retrugar todo isto que estou dicindo aquí e que probablemente sairá en Campo Galego ou en outros medios, queda casi que entre nós, a sociedade non se entera. Por que determinados sectores teñen moita máis presencia que sectores que teñen unha actividade tan importante e tan potente como, por exemplo, do leite? Bueno, deixo porque me está acabando a pila. Nada, moito obrigado, moitas grazas. A pregunta é no tema dos créditos de carbono, que limitacións se van a ver no uso dos campos onde se utilicen para cobrar? Refírome, cobrar, porque pasou en Estados Unidos fai uns anos. Fala, achego. Campos polos que se querían cobrar créditos de carbono, pero ao ano seguinte, pois o dono cambiaba de opinión e botaba máis. Entonces, volteaba todo ao carbono almacenado, e aí tiñan ese problema. Non sei como se está resolvendo, esa é unha dúda, vamos, é unha consulta.
E outra é na eficiencia da alimentación, canto influe, por exemplo, os piensos proteicos que non se aproveitan ben no rumen, esa proteína, ese nitróxeno que sale, canto afecta realmente unha mala alimentación na xeración de gases e de metano. A primeira pregunta podome enrollar un pouco, pero non teño nin idea sobre como vai acontecer eso. Creo que teño unha lixeira idea porque, bueno, pues porque teño a oportunidade de asistir a algunha reunión deste tipo. O próximo día, a semana que ven, temos unha reunión sobre un tema de crédito carbono, de como pode chegar a funcionar o banco de CO2, o banco de crédito carbono a nivel europeo, pero tampouco pode funcionar como unha especie de banco de cuotas nas cales cada usuario, cada gandeiro, se lle marque un dereito a emitir, e a partir de aí, como sistema de cuotas, os que sabedes de leite, si me paso pago, si non me paso ou vendo ou produzo máis ou me quedo como estou. É a miña idea. O que sí que teño claro, perdón polo caramelo, pero que me estaba quedando... O que sí que teño claro é que non vai haber ningún inspector de negro na granxa medindo nada. Básicamente, os datos cos que se vai construir a pegada de CO2 nas granxas son aqueles datos que están xa ou que van a estar en mans da administración, que cada vez son máis e son datos claves como terreno PAC, tipo de cultivo, número de animais, utilización de adobos, todo eso computado, o que che dá é unha pegada de CO2 por elemento producido, tanto de carne como de leite, como do que sexa. Problemas? Cada vez hai menos, pero cando estamos fora de circuito. Estar fora de circuito, que quere dicir? Pois o que estaban comentando aquí algún dos amigos. Teño unha serie de superficie que eu estou mantendo, pero que eu non declaro, porque é de outra persona. E iso pode ser un problema, non tanto para extensivo, pero para intensivo. Aqueles que teñan unha declaración na cal declaran 40 hectáreas e declaran uso de calquera elemento fitosanitario ou nitróxeno equivalente a 90 hectáreas, bueno, que teño 50 que están fora de... Pois, eso pode ser un problema o cal non se está resolvendo e que eu creo que a xente non é consciente de que eso é un problema. Agora, o resto, cada vez máis controlado, pois porque non hai facturas por encima de 1.000 euros con... non hai pagos por encima de 1.000 euros sin factura, etc, etc, etc. A segunda pregunta, se me enrollei tanto que ya non... A segunda pregunta era na eficiencia na alimentación. Todo o que contei de CO2, todo o que contei é algo que está moi relacionado coa eficiencia. Iso sí que correlaciona. Aquelas explotacións máis eficientes producindo, ese rollete del Green Deal que dice máis con menos, bueno, pois aquelas que producen máis con menos son aquelas explotacións que teñen menos pegada de CO2. Moi fácil. Teño unha granxa de 400.000 litros de leite que está producindo eses 400.000 litros de leite con X vacas, con 50 ou 60 vacas e con 30 novillas. En igualdade de condicións, comparada con outra granxa que ten os mismos litros de leite coas mesmas vacas, pero en vez de 30 novillas ten 60 novillas, obviamente a eficiencia da primeira vai ser maior e a pegada de CO2 da primeira vai ser menor, porque vai ter menos animales improductivos. Entón, bueno, pues un pouco eso que che podo contar. Pero, bueno, eu son quen son, tampouco non son nin comisario, nin nada deso. O sea, un ninguén. Sí. Máis preguntas?
gracias. Bueno, una para César y otra para las chicas. O las mujeres. Mira, César, yo entiendo, o sea, hay bastantes, o una serie de modelos para hacer el tema de pegada a carbono. ¿No piensas que lo interesante de hacer un análisis de ciclo de vida es la comparativa entre explotaciones más que tener un valor precisísimo del carbono que tú tienes? O sea, quiero decir, entonces al final casi da igual un modelo que otro. Evidentemente, si uno te está computando los árboles, tiene su valor. Y si no, no. Sí. Lo interesante quizás sería, pregunto, teniendo esto de base, ¿no sería más lógico tener un sistema estandarizado para todo el mundo que te permita comparar, no medir precisamente, pero sí comparar, que tenga cuantos más elementos mejor, con coeficientes adaptados a cada zona? Porque a mí no me vale, el IPCC dice que las emisiones son exactas, bueno, en el Tier 1, que dice que las emisiones son iguales en Noruega que aquí. Yo esos cálculos no me los creo. Te sirven para comparar, pero de aquella manera. Y después, para vosotras, la pregunta es, bueno, estáis haciendo una carrera, estáis trabajando estudiando en la universidad. ¿Qué veis de vuestros compañeros? En concreto en agrícolas, yo doy clase en agrícolas, hay un porcentaje muy elevado de hijos de ganaderos, lo cual son unas clases fantásticas, porque hablas con gente que sabe. Entonces es una interacción muy bonita. ¿Qué le falta a la juventud para poder tener ese enganche que tenéis vosotras? ¿Qué nos enseñan en el colegio? ¿No? Pues siempre dije, yo tengo hijas y decía, es que no saben, o sea, conocen el rotífero que está en Nueva Zelanda, no sé dónde, y no distingue la mayor parte de los estudiantes un carballo de un castaño. Es que ¿qué nos falta ahí? Un poco más. Gracias. Sí, estou de acordo contigo. É dicir, o ideal sería ter un modelo, pero non o temos. De feito, no proxecto que te estou comentando, no cal estamos 30 entidades, é un proxecto bastante gordo, no Clean Farms, están os de Wageningen, están os do INRA e están Nestlé e Danone, entre outras empresas que hai, somos 30. Estamos utilizando 3 modelos, os 3 que puxen aí. Non hai consenso, cada un quere arrimar a asco a súa sardiña, e hai como 2 ou 3 anos acabamos un proxecto Arco Atlántico con un grupo de irlandeses, franceses e tal, que o modelo era irlandés, e as explotacións que facían pastoreo saían a fume de carozo todas, en cambio as que utilizaban unha pouca solla, bueno, pues aquelo parecía a chiminea de Endesa cando estaba en pleno rendimento. Entonces, bueno, o que vemos é que iso é así. Moito me temo que chegará un día a comisión e diga isto é así. Estou absolutamente de acordo contigo no que estás dicindo. Eu analizo que un modelo 20 explotacións e esas explotacións teñen un orde e sí que sale. De feito, moitas veces facémolo con diferentes modelos e é raro que a explotación que aquí está de última alaste de primeira. Eso non pasa, non acontece, máis ou menos ordes permanece, pero os valores absolutos non son válidos. Eu non me atrevo a decir agora mismo a explotación de Pata Larga que está ali atrás emite 0,9, porque non me atrevo, porque se fago eso con Solagro me sale 1,1 e se o fago con Cap de Ser 0,8 e se... Bueno, entonces, bueno, pues simplemente o que me sirve é para clasificar e dar pautas de manexo, eso sí, decir, que fixeron aquelas explotacións que están facendo ben e que fixeron aquelas que están facendo mal. Pero polo demais, tes toda a razón do mundo. Pero supoño que, como dice la canción, llega el comandante e ordenó parar. Entonces, bueno, pues llegará un día algún que diga, mira, pues este é o modelo, e este é o modelo que vamos a aplicar a nivel Comisión Europea. E entonces, aí están los lobbies. Entonces, o lobby francés manda moito, pero bueno, xa veremos. Xa virán os líos, non vos preocupes. Xa veremos. Bueno, con todo isto, a ver que pasa, igual dentro de 5 anos, todo isto desaparece, segundo que en goberno. ¿Me entendedes, non? No. Sí. Sí que se ten. Bueno, respecto á pregunta... Achego o micrófono.
Respecto á pregunta, sí que é verdade que na miña clase a maioría son fillos de gandeiros e pois a maioría gustalles porque o viviron desde pequenos. Pero eu creo que tamén hai unha baixa porcentaxe de xente que eso non o viviu e está aí igualmente por diferentes motivos, pero eu penso que habería unha maior porcentaxe de xente que quixera facer a carreira se dende pequenos houbera educación sobre o rural, e non me refiero a ir a unha granja escuela, refiérome a ir ver unha granxa ben, como se fai, para darlles a oportunidade de saber se lles gusta ou non lles gusta, porque en verdad, se non tes experiencia neso, non podes saber. Pois eu penso que tamén debe haber máis educación sobre o daqui, pois, por exemplo, saber diferenciar os árboles de Galicia, por exemplo, tamén, pois as diferentes especies, saber que é pois unha vaca daqui, unha ovella daqui, sabes? Porque eu penso que eso aí pois ándase regular. Ao final é moi importante porque despois, claro, non hai xente nova no rural, pero porque tampouco, o sea, nos povos queda pouca xente, e despois aos das cidades e aos dos povos así máis grandes tampouco se lles enseña, e se lles dá visibilidade do que se fai nas ganaderías, pois tampouco saben. De feito, hai xente que descubre que quere facer isto cando ten pois 30 e pico anos, sabes? Que igual se o soupera con 6 anos, pois igual antes se poñía a estudar outra cousa, así. No, eu dicía que ao mellor desde Sí, quería. Alba, queres decir algo? que desde o meu punto de vista, pois, por exemplo, o pai de Uxía, que ela naceu na explotación e que leva toda a vida ali con seu pai e tal, pois tú imagínate que Alejandro lle dixera a súa filla: "No, aquí non sigas", porque eu escoito e moitas veces, "No, aquí non sigas porque esta vida non é recomendable, porque isto non é vida, porque tatatí, porque tatatá". Eu creo que eso a moita xente tamén a bota para atrás, sabes? Pois, por exemplo, que non tes un domingo, pois que non tes un festivo, porque non podes ir de vacacións, porque non sei que... Entonces, eso conleva a que a xente nova pois diga: "Mira, eu busco unha outra vida que me sexa máis fácil e que poida ter outras salidas de outra maneira", claro. Entonces, principalmente, moitas veces, culpa dos pais. Digo sempre. Ali, no fondo. Sí. Hola, a pregunta era para Alba. Hubo un momento no que falaste da estrutura dos rebaños. Escoitase ben? Máis ou menos. Así mellor. Vale. O caso é que cando falabas da estrutura dos rebaños, falabas da CEA 01, na que agrupabas vacas de carne con ovellas, cabras. Si podías explicar un pouquinho, porque me pareceu bastante complexo, sobre todo porque cara a seguinte CEA de tratante que comentabas, das 200 hectáreas, creo que comentaste que era a superficie de explotación. Si podías explicar un pouquinho como cadraba este tema de... Bueno... Mira, temos, volvecho a repetir, eran 200 hectáreas de terreo, temos 30 vacas en ordeño, bueno, que pastorean pola... Bueno, pois polas fincas que temos máis cercas da cuadra. Despois temos o outro de 0,1, o sea, ese é de 0,1. Dentro dese 0,1 temos as vacas de carne, que son sobre 200 e pico. Non sei se era iso o que preguntabas. En superficie total, a CEA 01 aproximadamente canto supón frente a CEA 02? É que me sorprendeu. O 02 é o modo monte, o sea, porque cando nos vemos en saneamiento, por exemplo, que che fan a campaña, pois, por exemplo, chamante e dicenche: "Mira, pois para 01 para a semana que ven". Entonces, 01 é as vacas pois que temos da man, o sea, as vacas mansas, as vacas pintas e todo eso, o sea, é un conjunto. E de 02 é o modo monte, as que están en liberdade todo o ano, que son máis bravas, que teñen outro carácter, que non podes controlalas pois máis a menudo. Alba, explícalles un momento o que é o monte abertal. Bueno, pois un monte abertal, bueno, xa o quixen dicir, é un monte que non ten ningún tipo de peche, non ten ningún tipo de cierre, co cal, bueno, pois suponche controlar o ganado moi dificilmente, porque xa o dixen antes, hoxe poden estar aquí e mañá poden estar no pueblo do lado, entón é moi difícil controlalas. Pero bueno, vamos a ver.
Grazas. Nada. Algunha pregunta máis? Aí. Mentras chega voulle facer unha pregunta a Xavier da Ferreirúa. Se vosotros estades dispostos a contribuir coa vosa experiencia que outros fagan o mismo pois nunha zona incluso de fertilidade alta como é a Pobra do Brollón, como é todo o val de Lemos, Bóveda, Monforte, Pantón, etcétera. De alguna maneira, bueno, estades aquí xa axudando de alguna maneira, pero bueno, de difundir o modelo e tamén traballar con outros gandeiros que estean na situación como a vosotros, que se poden encontrar o sea, que efectivamente haxa dereito a percibir polos créditos de carbono, pero que teñades unha dificultade especial que abiches aí. Presentei onte pois no que tiñamos ali en Navia de Suarna, en que a extrema parcelación, parcelas non identificadas, a todo eso habrá que dar unha solución para poder estar en igualdade ou en semellanza de oportunidades co resto dos gandeiros, cos que están en zonas que teñen concentración parcelaria, etcétera. Como xa dixen tamén antes, nós xa nos apoiamos en xente con moita máis experiencia, con 20 e pico anos, que levan xa cascachenas e co mesmo tema que estamos facendo nós, por suposto, temos unha experiencia algo corta de 2 anos, pero co que sabemos por a nosa parte, incluso, pois, estaría moi ben. Se alguén necesitara axuda nosa, pois, por suposto, poder contribuir no que podemos contar con vos. Sí, eu creo que sí. Ok, bueno, yo presento. Nada, era tamén un pouco relativo a isto, que eu teño un compañeiro veterinario que estuvo traballando por Inglaterra anos, e dicía que ali, bueno, tamén teñen problemas de relevo xeracional, de non tanto mellor, porque teñen mellores terrenos, pero que dábase moito as asociacións de gandeiros novos, xuntanzas de gandeiros novos, non somente para traballar ou para falar de cosas, para ir de tomar unas cañas ou para o que fora, e comida, e para que se sentiran un pouco arropados, vamos, que non vexa que son rariños. E estar un pouco máis xuntos. E nada, pois tamén creo que é moi importante, polo menos eu vexo así, de a gandería como segunda actividade nas casas, que son uns cartos que entran aí, tes un traballo e, bueno, sobre todo en carne, claro, que leite sabemos que é máis difícil, pero que podese tamén potenciar por aí un pouco a cousa. Poño vos un exemplo. Este ano a min tocoume recibir os estudiantes holandeses que veñen casi todos os anos. Entón, vinos tamén a unha que viran algo do que son as montañas, e fomos a unha explotación da Fonsagrada que ten 130 vacas, e preguntaban: e que outra actividade ten? Home, pero pero de que vive? Home, vive das 130 vacas. Como? É posible vivir de 130 vacas de carne? Entendes? E bueno, vivía, sobrevivía e hipervivía das 30 vacas de carne. Pero claro, isto para un holandés que está, claro, nunha situación de utilización máxima do territorio, etcétera, claro, despois cando veñen os temas de tipo medioambiental, non? Claro, iso é que é moi importante a protección do Harrier, que é o falcón, non? Claro, o sea, apenas queda nada donde se poidan refuxiar, onde poidan facer. Por eso que agora que aínda estamos nunha situación que non chegamos a
aos extremos que se chegaron noutros sitios, como por exemplo, como víamos o ano pasado en determinadas zonas de Andalucía, como Córdoba e todo por aí, ou a campiña de Córdoba, e dice, bueno, pero isto onde va? O sea, xa, pero as seves tamén son moi importantes. É que chamámosles improductivas, pero son productivas noutro sentido. Máis cuestións? Vale. Unha pregunta. Mañá volvo a insistir. Quen vai facer o viaxe mañá con nós daqui? Hai alguén? Eu diríavos que calzado apropiado. Calzado apropiado non é que sexa necesario botas de cortés, pero desde logo non en sandalias nin en tenis de lona. Protección, auga e frío, porque vamos a estar aproximadamente a 12-13 grados. Non é que vai a ser unha chuvia moi intensa, o autocarro vainos deixar sempre perto dos sitios, o sea, quero decir que hai boa visión, a non ser que baixe a brétema, que sería outra historia, pero xa non o podemos controlar. Quero facer outra advertencia. Nosotros, a Sociedade Galega de Pastos e Forraxes, pois habitualmente, esta non foi unha reunión de outono habitual, porque, bueno, combinouse coa de territorios pastoreados, pero ainda nos queda outro este ano, que vai ser... Sí. Que agora, dado o grave problema que temos cos incendios en determinadas zonas, xa non falamos das zonas onde o eucalipto pois é mayoritario, sino nas zonas da matogueira que poden arder, como foi o caso do Caurel, como foron zonas do macizo central e tal. Entonces todos os anos realizamos agora, vamos coa terceira edición, fixemos a primeira no Caurel, a segunda na Pobra de Brollón, que foi onde coñecemos a toda esta xente, e vamos facer a terceira en Quiroga. Non podo precisar a data, pero vai ser finales nos últimos días de novembro ou nos primeiros de decembro, pero probablemente nos últimos días de novembro. E vai ser fundamentalmente da mitigación do risco de incendios que podemos lograr coas actividades gandeiras. Será cousas como o de Alba, Uxía, tal, interesanos moito contar experiencias persoais para que outra xente poida aprender. Procuraremos traer xente de outras zonas, concretamente estamos pensando en xente da zona de Castro Caldelas, en fin, do entorno, para que a xente, porque é moi importante coñecerse, é algo do que se falou nestas xornadas do TP7, que é traballar en rede, utilizar as redes. Para eso están. Antes a rede era ir á misa da parroquia. Agora, como fai falta un cura para 20 parroquias, eu sei dun que ten 27, e o bispo ainda lle quería dar máis, a parte deso é gandeiro de leite. Entón xa o bispo, mira, acabouse, non. Foi un guitiriz, dixolle non, acabouse, nin 20, nin nada, acabouse. Estes días, entonces estades, xa vos pasaremos información vía WhatsApp e polas vías que temos por aí, e se queredes vir a Quiroga, ali nos veremos. Ali hai cousas moi interesantes de tal, e incluso que ver, como, en fin, aparte de probar o viño de Quiroga, e entre outras cousas, pues, hai tamén un museo moi interesante, xeolóxico, etcétera, das montañas do Caurel. Eu creo que queredes decir algo vosotros, ou... E xa digo, sobre todo, aproveitar a experiencia desta xente que realmente se traballa, pois sí que se pode. O sea, tamén ten atractivos ao mundo rural. O que non sirve un mensaxe, non, mira, Barta, daqui, que isto, cuidado, de ninguna maneira. Bueno, pois moitas gracias a todos vos. Aí hai que sacar os pegs daqui,
Xía, dalle recordos a Pedro. Que Margondo que ainda por non lo hemos rectado. Desapareceu. Onde carallo vai o negro? Pero quen cara... Ah, o meu móvil. Este móvil quen é? Este é o meu. E o domingo se vai no chollo tamén. Este é o meu. No, ese de quen é? Iso estaba, No, pero este é teu. estaba aí metido. Será o do chisme. Ai, pode ser. Pode ser. Se colle... No, non creo. Será ese? Ah, sí. Bueno, meu. Bueno.